Boas, son Cuspindo para arriba, o vosso youtuber favorito, e hoxe imos xogar a Outlast 1, ca diferencia de que, ao contrario dos demais vídeos, onde normalmente xogo a algo... Vale, dime por aquí que os vídeos xogando ao Street Poker non os poderon subir por non me acordo que motivo. Bueno, a cuestión está en que imos xogar a Outlast 1 e se me asusto, remata o vídeo. Sei que é unha actividade ata un momento completamente original e faime gracia ser o primeiro en acometela, así que bueno, así que para evitarvos un pouquiño de de aburrimento, pois vou a adiantar o vídeo se hai algunha parte na que non pase moito e xa cando chegue o momento onde bueno, pois onde me veña aí o susto e xa o meto. Así que sen máis dilación, imos xogar e vamos aló. Bueno, non foi boa idea xogar 20 horas seguidas sin meter auga nunha botella polo menos. Pero ten pinta de que o xogo non vai asustar demasiado. Grazas aos que quedachedes ata o final do vídeo, a ver como fago logo para subir todo o gameplay. E bueno,